Sinchao Salceda, moi boas. Eu son José Antonio, veciño de Salceda de Caselas, e atópome arestora no lago Juan Quier, no corazón de Hanoi. Como podedes observar, Hanoi é unha capital moi concorrida, xa sexa por motos ou por persoas, son 9 millóns de habitantes. É unha cidade que nunca descansa. Agora achégase o Nadal e as rúas están fermosas. Pois ben, agora topámonos na ópera Ho Wom. É unha ópera nova que a construíron no 2022 e aquí é onde facemos os concertos da orquesta de Sun Symphony, que é a orquesta na que pertenezo, dende 2018. Super contento de poder estar convertindo o meu soño en realidade, podendo tocar nunha orquesta sinfónica profesional e sobre todo nesta parte do mundo, en Vietnam, que cando cheguei aquí en 2018, xa fai 6 anos, era un país que non sabía nin había visto nada del. Entonces, super orgulloso de poder estar aquí, unha xente encantadora. Aquí tamén foi onde coñecín a miña muller, caseime con ela o ano pasado e feliz e contento de poder facer música nesta parte do mundo con xente de todo o mundo, que é a que toca conmigo na orquesta. Pois agora ben, vamos a entrar dentro do auditorio e vou vos enseñar un pouquiño o auditorio e como sería o ensaio da orquesta.